Ao parecer o lume orixinábase nas redes que o barco Eros 2 ten acumulado nunha zona da cuberta. A gran fumareda fixo saltar rapidamente as alarmas. A todo lugar desprazáronse bombeiros dos parques de Ribeira e Boiro, así como tamén os integrantes do grupo de actividade de emerxencias municipal, que se encargaron de sufocar as chamas. Comprobamos que efectivamente o incendio dábase no que é a parte traseira do barco, na popa, onde había acumulado un conxunto de cordas ali almacenadas, e en principio o lume estaba nada máis que enfocado en ese sitio. Rapidamente procedemos á súa extinción e conseguimos finalmente sofocalo. Estaba moi localizado en ese punto concretamente, conseguimos extinguilo rapidamente, co cal non se propagou ao resto da embarcación. Con eso, despois, sobre todo, tivemos máis traballo, digamos, esperando, botándolle auga, esperando a que baixara paulatinamente a temperatura para evitar reproduccións. O buque de bandeira panameña foi adquirido no ano 2008 por un armador de Ribeira. Dende aquela atopábase atracado no porto comercial en situación de abandono, razón pola que Portos de Galicia decidiu sacar a subasta, ao igual que o Letel, outro buque en iguais condicións que se atopa abarloado a este, que tamén sufrira un incendio semellante hai uns anos.